Semella a ocurrencia dun guionista pouco sutil facer dunha loira platino a metáfora dunha idade dourada. Pero 100 anos despois do seu nacemento, poucos dubidarían en incluir a Marilyn Monroe entre a media dúcia de rostros que definen a época de maior esplendor dos grandes estudios de Hollywood. Foi outro mito do celuloide Humphrey Bogart quen sen sabelo mellor resumiu a vida de Marilyn cando acuñou aquelo de vive depresa, morre novo e deixa un bonito cadáver. O seu suicidio, con só 36 anos, acabou por facela inmortal, pero tamén por fixar para a historia unha imaxe tan erotizada como insustancial que só nos últimos anos está empezando a ser revisada. Norma Jean Mortenson naceu o 1 de xuño de 1926 nos Ángeles, froito dunha relación extraconxugal en unha familia en plena desintegración. Unha infancia entre fogares adoptivos e orfanatos, 2 episodios de abusos sexuais, un matrimonio precoz, foron o prólogo a unha carreira tan breve como fulgurante. Os seus primeiros éxitos, comedias como Os cabaleiros prefiren as loiras ou Como casarse con un millonario, reproducen o mesmo patrón, personaxes inxenuas de alta carga sexual e escasa exhibición de dotes dramáticas. A girl like I almost never gets to meet really interesting men. Pero o éxito popular é abrumador e o seu asalto á fama vertixinoso, en parte tamén polos seus romances con todo tipo de celebridades da época, desde estrelas do béisbol ata inquilinos da Casa Branca. Happy birthday, Mr. President. Nada facía prever o xiro que Marilyn ia dar a súa carreira. Acababa de rodar Ríos en retorno, que ela mesma cualificou de película de cowboys de serie Z, na que se sentía pouco menos que eclipsada polo decorado. E antes, La tentación vive arriba, que malia o seu éxito consolidaba o arquetipo de rubia tonta e sexy. En xaneiro de 1955, descontenta co trato dos estudios e cos proxectos que escollían para ela, funda Marilyn Monroe Productions. Hoxe é habitual, pero poucos saben que Marilyn Monroe foi a primeira estrela de Hollywood en producir as súas propias películas. Nos anos 50, aquel xesto era todo un acto de rebeldía. Empeñada en demostrar as súas dotes de actriz dramática, chega a redactar unha lista de directores cos que quería traballar, desde Billy Wilder a Vittorio De Sica ou John Huston, unha exhibición de poder con poucos precedentes femininos. Nacía Marilyn intelectual, ambiciosa, tenaz e comprometida. É a época en que comeza a revelar nas entrevistas os seus traumas e pecados, en que muda as lentexoulas polos xerseis de colo alto e o glamour pola actitude bohemia. Un novo perfil que potenciou a súa boda co dramaturgo Arthur Miller, pero as súas exixencias, os retrasos nas rodaxes, os problemas coas pastillas, fixeron que fose ela quen pouco a pouco desaparecese das listas dos directores. O 4 de agosto de 1962 falecía na súa casa de Hollywood por sobredose de barbitúricos. Foi un alma libre, profundamente triste, que puxo en xaque o férreo sistema de estudios hollywoodense, unha faceta máis dunha estrela que segue alumeando 100 anos despois.